Bueno, boas noites a todos. Iniciamos a sesión do Pleno Ordinario da Corporación Municipal do día 21 de marzo de 2019. Como todos sabemos, no día 19 de marzo de 2019 produciuse o pasamento da secretaria interventora deste Concello, dona Elena Suárez Rodríguez. Dende o ano 1997 desenvolvía as súas funcións con total dedicación e profesionalidade que demostraban en todo o seu traballo, polo que merece un recoñecemento do Concello de Boqueixón. O Concello decidiu declarar loito oficial no Concello os días 11 e 12 de marzo de 2019 e suspenderonse todos os actos oficiais do Concello durante esos días. E quero que sepades que a familia trasladoume e pediume que vos trasladase a todos o seu agradecemento por haber nos acompañado no seu funeral. Creo que merecía, vamos, por parte nosa, creo, un certo homenaxe, que creo que con isto creo que se fai algo de homenaxe ao seu traballo. Supoño que unhas veces estaría máis acertada que outra. O trato que eu creo que con ela sempre foi ou se algún día tiña alguna bronca con alguén, o día seguinte chamaba ou falaba con ele para tratar de arreglar as cousas. Realmente creo que era unha persona que se podía falar. Evidentemente, a raíz desto, estamos ahora nun período no que non temos unha secretaria interventora ou secretario interventor asignado. Entonces, solicitamos a Dirección Xeral da Administración Local iniciar os trámites para tratar de ter unha secretaria. Entonces, mentras se consigue eso, tratamos de que se nombrase unha funcionaria do Concello como a secretaria accidental. Entonces, pedimos que fose Adela Lamela a que se constituíse como secretaria accidental, e veo aprobado por a Administración local o día 14 de marzo. Entón, a partir de aí, Adela Lamela é a secretaria accidental do Concello de Boqueixón. Se alguén quer ver a resolución, pois teño aquí para que a poidades ver. Entón, agora pasamos entonces ao orden do día, que pasa pola aprobación da ata anterior. Ten a palabra o señor Carabal. Ben, boa tarde. O noso grupo, antes de empezar co da acta anterior, pois tamén se suma o pésame, non, polo falecemento da secretaria interventora deste Concello, e trasladamoslle o pésame aos familiares ao seu día, pero quixéramos trasladarlle tamén o pésame a todos os compañeros de traballo que estes tantos anos con ela. En canto a acta, non vamos a facer ningunha consideración. Entón, aprobase a ata anterior por unanimidade dos presentes. Segundo punto da orde do día: modificación da vocalía na Mesa de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero. Con data 11 de outubro de 2018 tivo lugar a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero dos Concellos de Boqueixón, Touro e Vedra. Como participantes da mesma figura persoal político e técnico do ámbito da administración local, periférica, sanitario, educativo e de seguridade dos Concellos de Boqueixón, Touro e Vedra. Con data 21 de xaneiro de 2019, dona María Esther Facal Méndez, vocal titular desta mesa por parte do CPI Plurilingüe de Vedra, confirma que xa non traballa en Vedra, pois se xubilou. Con registro de entrada de 18 de febreiro de 2019, o director do CPI Plurilingüe de Vedra comunica que a profesora dona Alba Carril Casanova é a persoa que ocupará a vocalía titular da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional por parte do CPI de Vedra, e a profesora Pilar Blanco Moure será a suplente da citada vocalía. Tendo en conta que na mesa figura como vocal titular dona María Esther Facal Méndez e como suplente dona Alba Carril Casanova, propónse ao pleno o seguinte acordo: nomear como vocal titular do CPI Plurilingüe de Vedra a dona Alba Carril Casanova e dar de baixa a dona María Esther Facal Méndez, e nomear como suplente de vocal do CPI Plurilingüe de Vedra a dona Pilar Blanco Moure
e dar de baixa como suplente a dona Alba Carril Casanova. Alguna... Ten a palabra a señor Canaval. Non, nós non vamos a facer ningunha observación, pero a observación se vamos a votar a favor, pero como puntualización que nos parece curioso, si se quere, de que pasou creo que 4 veces polo pleno a mesa de coordinación por cambio de vocales, pero nunca por contido, non? E a ver si somos informados tamén do contido destas xuntanzas, que é máis interesante que os cambios, que haxa moitas cuestións, non? Que non nos metemos nelas. Creo que se están por parte da coordinadora da mesa, que é Cristina, a directora do CIN, están facendo unha serie de reunións, non reunións, senón actividades formativas para todos os membros da mesa, para que realmente o que sepan, porque na primeira mesa o que se tratou foi que moitos dos médicos ou as enfermeiras ou eso non sabían como actuar en caso de que houvese ou que detectasen algún caso de violencia. Entonces, o que se vai tratar de fazer é unha actividade de formación, pero non somente para os da mesa, sino para todos os digamos, nun CPI, pois todos os profesores, nun centro de saúde, pois todos os médicos, todas as enfermeiras, todos o personal que haxe por ali, realmente para que sepan como actuar, porque realmente o que se plantexou aí nesa primeira reunión é que non sabían como tenían que facer en caso de que detectasen ese tema. Entonces, o que están facendo ahora é actividade de formación para na seguinte reunión pois xa ter algo máis sobre o que falar, vamos, sobre o que discutir. Entón, aprove tamén por unanimidade este acordo. Terceiro punto da orde do día, a aprobación do regulamento do réxime interno da Escola Infantil Municipal Raíña Lupa. Remitiuse a todos os presentes a proposta de acordo, o cal serían os puntos que hai que cambiar por unha normativa unha instrucción que nos veu de inspección da Xunta, e creo que tedes todos á vista. A parte de eso, con relación a este regulamento, cumpre engadir como requisito obrigatorio para que un neno ou nena poida acudir a este servicio que este ao día no calendario de vacinacións. Iso non iba incluído neste borrador, entonces creo que a raíz da normativa que se está salindo ahora, creemos que é conveniente xa incluílo no punto 3.5 de condicións que sean, tamén incluir tamén os nenos e nenas deberán ter ao día o calendario de vacinacións para poder inscribirse na escola infantil. Entonces, isto sería a maior do que está aquí nesa proposta. Ten a palabra o señor Canaval para poder ponernos a ler todo isto. É mellor que xa, se hai alguna cosa que vamos discutir, pois é mellor xa ir punto por punto. Ben, nos vamos a manter o mismo criterio no voto que usamos cando se aprobou o regulamento, que nos estivemos. Os motivos que argumentábamos daquela era de que nos parecían moitos incrementos das tasas en relación á tasa que había. Era verdade que non se estaba aplicando a tasa bella, senón que se estaban usando os precios dos decretos da Xunta. Bueno, despois podémoslo comprobar. Pero si nos chama a atención, e agora acabo de decir o alcalde, pero dixo de refilón o porqué desta modificación, porque o regulamento foi aprobado en xullo do ano 2017, se non me equivoco, e volveu ao pleno no 8 de novembro do 2017 tamén, porque o mismo iba a decir chiringuito, pero vou a ser preciso, o mismo servizo que informou agora, que é o servizo, en algún sitio teña, o servizo de inspección de familia menores, fora o que xa no seu día fixera unha serie de correccións que foran introducidas, pero dixo que cambiara a normativa. Creo que entendín eso, non? Porque parece que é unha autoenmenda que fai o mesmo servicio. A vista da proposta da alcaldía, como non temos un informe da Consellería, dá a sensación de que o servicio de atención ao menor o que fixo foi autoenmendarse daquele outro informe. Pero bueno, se cambiou a
dicía que isto, unha vez que este aprobado polo pleno, temos que volver a enviálo outra vez á inspección para que den o seu visto bo. Vale, pero despois é cando tuvo que publicamos cambiar aquí. algo porque se publicou, eles xa fixeran as súas e agora volven a facelas 2 anos despois, entonces algo cambiou. Bueno, estaría ben saber os cambios que houve, non? A que se deben estes cambios, sobre todo de reducir de 20 a 17 plazas, porque se reduce? Terá que haber algunha explicación lógica, non? Por motivos era que non vamos a ter que renunciar a incrementar esas plazas porque uns temas de accesibilidade. Vale, si despois a posteriori do pleno nos poden enviar pois o informe onde o que mandou a Consellería onde se digan as razóns do porqué, pois non estaría de máis saber. Porque sabendo que hai demanda, non, que se reduzcan as plazas, pois chamonos a atención. Entre os cambios que se propón, pois un deles era a modificación do número de plazas. Hai un cambio de redacción do apartado 231 que non entendín, pero é un cambio de redacción. Ao final di o mismo o punto vello que o novo. No artigo 7 tamén que se cambia relativo ao personal, que se engade e se sustitúe e se cambia certo persoal, como é o persoal de coidados. O que sí que no artigo 10, no régimen de financiamento, non se entende claramente o que cambia porque fai referencia a proposta da alcaldía o apartado 5 e no artigo 10 non existe apartado 5. É verdade que existen dos apartados 4. E aparte nese apartado 4 bis hai 2 4, debe ser por falta de numeración, non? Artigo 10, apartado 5, parágrafo 3. Artigo 10. Sí, último. Sí, eu estaba mirando o que cambiou con respecto a que había aprobada. Hai, con respecto ao anterior, dis. Porque aí está xa modificada, xa están os cambios feitos, pero aquí o que explica é o que cambia. Entón non había apartado 5, había 2 4. Bueno, entendo que sexa o segundo 4 do que había, pero o texto do segundo 4 era bastante largo e substituouse máis do que di na proposta da alcaldía. Ben, tiña tamén aquí apuntado dos non vacunados, pero xa mo aclararon. Non teño nada claro, o das vacunas. É unha cuestión que non teño nada clara. Non sei se é bo, se é mal, non o teño claro. Non teño un criterio claro porque, bueno, se pos unha vacuna realmente é eficaz, porque senón non a pondrías. Entón, se alguén non ten vacuna, tampouco hai peligro de infección ou de contagio, non? Non o teño nada claro. Non o teño nada claro. O médico pode explicarnos a cara mellor. Iso fano porque, bueno, veuse que hai repunte de certas enfermidades e non é porque, digamos, se vacuna, é porque se non se vacuna a esa persona non só afecta a esa persona que non se vacuna, senón que inclusive afecta a outros que están vacunados. Sí. Entón, para que se vacuna? A ver, porque disminuye o risco, é como unha vacuna de gripe, non? Disminuye o risco de ter a gripe, pero non implica que non a teñas. A vacuna de gripe, bueno, despois discutimos. É distinto. Iso está ben. Digo que non teño nada claro, que me parece ben que se vacunen, non son dos sistemas antivacuna, non lle declaro tamén. Que pasa? Non vacunaste os tempos? Esa pregunta vai con trampa. Ben, por último, como xa dixemos en plenos anteriores, chama a atención, porque era un dos argumentos que empregábamos, que despois dos inxentes recursos para a propaganda que gasta a Xunta nese programa ficticio de Ruralízate, non se establezcan reduccións aos prezos das escolas infantís no rural. Iso si axudaría ao obxectivo da ruralización e non os inxentes cantidades en propaganda, porque a Xunta plantexa un decreto
que é o mesmo para a gardería que está ali nos baixos dos cantóns da Coruña, que para unha gardería que está na Peroxa. Bueno, por un lado, mira, aquí en Boqueixón, na guardería municipal, hai un porcentaxe importante de familias que non pagan nada. Sí, bueno, pero como un porcentaxe grande que non pagan no centro de Santiago. É por cuestións de renta. Pero digo, os prezos son os mismos en Santiago, no centro de Santiago, que é do que son en Boqueixón, e non debería ser. Se realmente queremos ruralizarnos, pois aparte de dotarnos de servicios, xa non digo de calidade, pero sí de servicios, aínda que sean malos, os que hai tamén deberían ser máis baratos. Hai que potenciar o rural, non? Pois en vez de meter eses cartos na televisión de Galicia, facendo a propaganda, máis nos periódicos na Voz de Galicia, pois podían aplicarse en medidas efectivas. E esta é unha medida efectiva. Esta, ou a reducción do transporte público, como si existe, pero non existe máis no rural que no outro sitio. Digo, é unha idea que se lle pode lanzar a Xunta. Nada máis, vamos aos termos. Sí, vamos aos termos rápidamente. Apágase por maioría de 8. Punto número 4, aprobación de facturas de recoñecemento extrajudicial. Aí enviámoslle, non sei se virían o correo electrónico que lle enviamos hoxe co tema do recoñecemento. Hoxe recibiste un correo porque había unha serie de facturas de enerxía eléctrica que xa estaban contabilizadas, entonces por un erro da persona que pasou as facturas pasou por duplicado, entonces aparecían dúas facturas que non deberían, que non estaban. Entonces pasouse de creo que ansi eran 57.000 euros de recoñecemento extrajudicial a 34.362,97, dos cales prácticamente 26.000 deben son de factura de enerxía eléctrica, e o resto, sobre 8.000 euros, son de facturas que chegaron pois tarde. Unha é do servicio de sentar na casa, unha dunha reparación dunha roda dun trator, a factura dun traballo de elaboración de RPT, unha factura de reparacións das bombas de suministro de agua en Horto, que chegou moi tarde, entón non se viu ni que vamos, tiñamos o balance, pero non chegara a factura. E depois unha factura pequena de material de construcción, outra de produtos de alimentación para a escola infantil, outra de produtos de alimentación para a escola infantil, e outra da empresa que nos leva a maquetación de Sanera, a página web e a rede social dos meses de xuño a novembro de 2018. E o resto son todas facturas de enerxía eléctrica. Ten a palabra o señor Canavar. Ben, nós non vamos a ser orixinais neste punto, mas como é o primeiro recoñecemento extrajudicial de crédito que se fai baixo o sistema de grabación de audio e vídeo, vamos a repetir o que vimos repetindo, o que veño repetindo personalmente desde o ano 2005 para que, igual que está transcrito nas actas textualmente en todas, pois agora vamos a deixar constancia deso en audio e máis en vídeo. E o propio Consello de Contas de Galicia ten refletido no informe de fiscalización a este Concello que o recoñecemento extrajudicial de créditos é reflexo dunha situación de deficiente xestión municipal que trata de dar solución á existencia de obrigas de pagos en crédito orzamentario. Aínda que, como é lóxico, esta figura existe e aparece dentro da legislación referida ás facendas locais, está permitido excepcionalmente pola lei como medida de protección dos intereses de terceiros, é dicir, dos provedores dunha administración local que non van a deixar de cobrar porque a administración local non teña crédito. Mais a súa aplicación, e así está recoñecido na xurisprudencia nos diversos informes do propio Consello de Contas de Galicia, supón unha quebra do propio concepto orzamentario e dos principios da anualidade e especialidade cualitativa e cuantitativa. Analizando os datos vemos claramente que non se cumpre este grau de excepcionalidade. Dende o ano 2000, ahora dous datos,
O Concello de Boqueixón recoñeceu extrajudicialmente 3.666.248,58 euros, o que supón un promedio, nestes 18 anos, de 206.611,57 euros, movidos dun ano para o seguinte. Coas facturas do presente pleno, no presente ano, apróbanse 103 facturas de gastos do exercicio anterior por importe de 34.362,97 euros. O importe do aprobado extrajudicialmente supón o 1% do orzamento total de gastos, chegando a 1,10 se temos en conta os orzamentos por operacións correntes. Quere isto dicir que máis do 1% do orzamento está comprometido por gastos do exercicio pasado. Vemos que neste ano parece que se vai a reducir o recoñecemento extrajudicial de crédito. Se ben, non se pode dicir que sexa excepcional. Son 103 facturas, non é unha, dúas, tres, son 103. E tampouco podemos decir que sexa a cifra aberta. Temos feito nos últimos anos recoñecementos extrajudiciais no mes de decembro. Entonces, de momento pode que sexan as únicas. Se son as únicas, é unha cuantía inferior á media e inferior ao ano pasado, pero de todas formas sigue sendo un procedimento que é totalmente irregular facelo desta forma, porque non é unha, dúas ou tres facturas, senón que son, repito, 103 facturas. En fin, recordarlle unha vez máis que o recoñecemento extrajudicial de crédito racha ese principio de anualidade do propio orzamento e que despois do dito nestes anos síguense facendo recoñecementos extrajudiciais masivos e esperamos que non se fagan máis ou que se fagan ben ou que sexan puntuais que deixen de facelos porque saben que é un acto irregular e a súa vez tamén ilegal. Nada máis. Esta legislatura é a última. Nesta é a última. Falamos en maio. Esta legislatura é a última, despois veremos. Usted considera irregular, pode ser que sea irregular este recoñecemento, pero ilegal non é ilegal. Todos. Eu non é que o considere eu lín parte dun informe do Consello de Contas de Galicia do ano 2003, 2004, así que lle fixera. É o único informe que O temos. último palabra que dixeches foi que era... É ilegal, sí. Facelo así é ilegal. Pois non, eso non é ilegal. Sí, porque, vamos a ver, se a legislación básica de facendas locais o recoñece como un grau excepcional, ademais dá uns procedimentos para facelos, é dicir, factura a factura. E aquí se meten 103 facturas, é ilegal. Non hai discusión. Desde o punto de vista xurídico, creo que non hai discusión. Pero, bueno, de todas formas, determinaría un xuiz. Iría encantado, se me demandan por decir que dixen que era ilegal, iría encantado a declarar a calquera xurgado. Pero encantado, Xa, pero eu non me refiro a que non vayamos a denunciar a nadie. Que non estamos aquí, eu non estou aquí para denunciar a nadie, é menos polo que se pode decir aquí nesta mesa, neste pleno. Pero sigo dicindo que é conforme tengan dito moitas veces, e creo que vostedes oitou a secretaria que hoxe non está connosco, que si podendo ser irregular non era ilegal. Eu manteño que sigue sendo que non é ilegal, que non sería moi correcto, tamén pode ser que sí, pero non é ilegal. Bueno, faise mal. Existe un procedimento para facer estes actos que tamén está escrito na propia lei de facendas locais e moitas veces discutindo coa secretaria este punto, pois ten recoñecido que ela non iba a facer un expediente por cada unha das facturas, porque entonces traería aquí, temos falado hoxe hai 103 facturas, pero temos falado de máis de 400 facturas. Pero ti ves que de todas as 103 facturas non sendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, non sendo 8, as outras son todas de son facturas igual. De alumeados, son sí, todas. Son facturas igual, o sea, pero porque chegan sempre tarde, hai que revisarlas, pois hai que devolverlas. No, mira, aí sí que non. Vamos a ver. Non veñan co argumento de que as facturas chegan tarde, porque poden chegar tarde e poñerse no presuposto de 2018 como se fai. Non se pon. Por que non se pon? Non porque cheguen tarde, porque non hai consignación orzamentaria. Ben, e tomar un acto, e ademais dio a propia lei, tomar un acto sin consignación orzamentaria é ilegal. Por lo tanto, facer un recoñecemento extrajudicial de crédito
na miña mente matemática, é ilegal, porque se é ilegal tomar un acordo e se toman, porque se están tomando, entonces é ilegal o acordo que se toma, penso eu. Que? Tamén é ilegal. Entón non se poderá gastar. Habrá que apagar as luces ou tal, pero é ilegal tomar un acordo sin ter cartos. É ilegal para un concello, para unha persona é unha temeridade. Para mí é unha temeridade. Eu se tomo un acordo e non teño cartos, vanme a chepa. Pode ser que sí. Bueno. Votamos. Votos a favor? Votos en contra? Apróbanse as facturas. Punto número 5. Aprobación se procede da relación de posto de traballo do Concello de Boqueixón. Axuntouse vos a todos estes días unha serie de documentación relativa a un proceso de valoración dos postos de traballo aquí do Concello de Boqueixón. Podo facer unha puntualización? Sí. A parte de toda a documentación que se nos mandou, non existe proposta. Sí, eu teño que tamén hai No expediente que se nos mandou non existe proposta. Non incluístes proposta. Non. E o informe de secretaría? Sí. O informe sí, Sí. o informe sí, pero a proposta non. Pois foi un casa. Pode Anselmo, por favor. Podes nos facer unhas copias. Unha pregunta. Eu primeiro enviouse vos o informe da primeira vez? Informe da Secretaría de Intervención? O informe da Secretaría mandáchelo lunes. Xunto co RPT, que xunto que... Iba xunto ou veñaron esos despois, os definitivos? Eu creo que veñan dos correos distintos. Sí. Sí. Pois mil perdonas, por favor. Da música só que eu vou botar que bateria eu vou outra e tenho tempo para aqui. Eu sei que não queria que se fosse um informe de postura, não queria. E se não é um informe, que claro, se não eu vou. Poder decir algo, non tíades aí todos... Este é como se estiveramos num funeral, todos calados. Hai que levar a vida con outra alegría, porque non está... Que leves teño... Bueno, propónse a elaborar a relación de postos de traballo e de ter sido obxecto de negociación e considerando o informe da Secretaría de Intervención, propónse ao Pleno da Corporación o seguinte acordo. Aprobar inicialmente a relación de postos de traballo de conformidade co texto que consta no expediente que incluye documento 1, que era a situación previa, documento 2, organigrama, funcións e RPT, e documento 3, valoración dos postos.
segundo, expoñer ao pleno ao público a referida relación de postos de traballo durante o prazo de 20 días hábiles a contar dende o seguinte ou da publicación deste anuncio no BOP, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar reclamacións. Transcorrido o dito prazo, a aprobación elevarase definitiva se non formularan as reclamacións, suxestións ou alegacións. En caso contrario, a relación de postos de traballo deberá ser obxecto de aprobación definitiva logo da resolución das reclamacións, suxestións ou alegacións presentadas. E terceiro, unha vez aprobada definitivamente, remitir a relación de postos de traballo aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma dentro do prazo de 30 días e publicado íntegramente no BOP. Por parte daqui da alcaldía, despois dunha serie de peticións por parte de moitos traballadores de considerar a súa valoración, entón decidiuse valorar os postos de traballo para confeccionar unha nova RPT. Encargouse a unha empresa esta valoración, formular esta valoración de postos de traballo. Despois de varias, cálculos foron 5 sesións, 5 mesas de negociación cos sindicatos e cos traballadores, chegouse máis ou menos a un punto de acordo, que evidentemente supónse que vai haber algún tipo de alegación sobre que te isto aprobado. Creo que posiblemente para algúns departamentos era necesaria, prácticamente en todos, entonces se vai tratar de levar adiante. Hai algúns traballadores que, por circunstancias que tal, en algún servicio preferiron non entrar á hora de valorar neste RPT, e así se aceptou. E o resto, en algún caso, non se decidiu introducirlos porque non son realmente servicios digamos estruturales. Entón, realmente, como son servicios que están bastante pendientes de si continúan ou se asume a mellor a Xunta, pois realmente non se fixo por incluir estes servicios na RPT. A RPT en ningún caso supón que ningún traballador vai a percibir menos salario, hai un ligeiro incremento para todos. Creo que ao final deban dar o número sobre o incremento anual para o que é a todos os traballadores sobre 100.000 euros anuales, que se en caso de facelo iría seguir negociando e facendo ese incremento non no mesmo exercicio, non ir paulatinamente, digamos, 4 ou 5 anos, ou se pode ser, para irlos incorporando, adaptando a esta RPT, o que é o pago a cada traballador. Ten a palabra o señor Caraba. Ben, non sei máis por onde empezar. Ben, nos, en canto os traballos que se fixeron, pois si vemos cousas interesantes, non só da valoración interesante, pero vemos outras cousas que non sei como poñerlle o adxetivo, pero pareceme en certos momentos deshonesto desde un punto de vista profesional o informe. E explícome nun caso coherente. Ter ou valorar obxectivamente un complemento específico dun capataz con máis de 18.000 euros anuais, entonces o secretario interventor debería ter 70 ou 80.000 de complemento específico. Pareceme deshonesto. O sea, fixeron un guante e hai puntos que me parecen positivos. Non, eu no da estrutura, ainda estábamos falando antes de vir para o pleno, o da estrutura, pois sí, é a estrutura que hai, é a real, non? Nos proporíamos outras cousas, non? Nos faríamos outras cousas, desde logo, pero co que hai parece máis ou menos coherente, pero despois é que se ven uns zapatazos que me parece deshonesto desde
desde a persona ou persoas ou equipo que fixo, pero deshonesto, o sea, pareceme insultante casi, podría decirlo. E en outro orden de... Nos desde logo non vamos a votar a favor desta RPT. Vimos o informe da Secretaría onde se garantía que a RPT contiña a totalidade dos postos de traballo, non sei se é certo ou non, á vista do que acabo de escoitar. Despois decía que a RPT foi obxecto de negociación, o que non sabemos é se houve ou non acordo. Dice que houve negociación, pero non sabemos se realmente houve acordo ou non. Nin ben en ningún sitio do expediente, e iso que é extenso, non, neste punto. Tamén di que corresponde ao pleno municipal a adopción do acordo por maioría simple, ou sea, que supoño que saldrá adiante. Simplemente decir que máis que a relación de postos de traballo, preocúpame os contratos en fraude de lei que hai neste concello. O sea, hai moitos traballadores que están reenganchando contratos temporais. Xa no seu día pasou co servicio, co Grumir, co servicio de intervención rápida, onde realmente se demostrou de que estaban en fraude de lei. Entón, pareceme máis urxente pois que unha administración pública non teña contratos en fraude de lei, pareceme moito máis urxente que aprobar a RPT. De todas formas, se os traballadores están así contentos, non imos ser nós os que lle digamos que non. Pero por estes motivos que acabo de decir, e sobre todo ese da deshonestidade profesional do informe, votamos en contra da proposta. Hai determinadas cousas que posiblemente a mellor nun determinado momento pois igual se poderían valorar de outra forma. Hai certos traballadores que teñen uns dereitos adquiridos. O traballador, ese traballador, no momento que ese traballador se xubile, unha persona que poida sustituir a esa persona vai ter un complemento específico que lle corresponda adecuado ao traballo, non este. É que me está dando razón, estáme dando razón. É que me está dando totalmente, porque aquí o que se valoran son os postos de traballo, e o complemento específico, pois dentro dai tiña uns obxectivos, non pois as horas que votas, o que tens que estar pendentes, se tes guardias e todo o demais. Entón, se me di que despois de que se xubile o que veña de capataz vai estar peor, estáme dando máis razón, porque pedimos un informe. Vamos a ver, se vostedes poñen un informe, analizan, pois, con as variables, que isto é moi subxetiva, de todas formas, analizar as variables cuantitativas a través de índices de valor, porque é o que se fai, non? Entonces, adátase a tal. Pois se me ven no estudio de tal que o complemento específico pois son 9.000 euros como na maioría dos traballadores, e se lle pagan 18 porque así está consolidado, non digo nada, pero non me fagan un informe valorando os 18.000 euros, que entonces que non estamos facendo trampas, non? E que para iso non gastamos 3.000 euros en facer un informe destes. Por iso digo que me parece cabreante, insultante, insultante para calquera que lle bote un ollo, e acabamos de reconocer que hai dereitos adquiridos, xa sei que os hai, pero a valoración non ten por que coincidir co real. O sea, podíase facer unha valoración e ser os 9.000 euros e pagarlle 18 na RPT, porque os hai que pagar, porque ten uns dereitos adquiridos. Eu digo que o informe o que fai é unhas valoracións, non de toda... E, home, axustar aos 18.000 euros é moita ciencia ficción. Porque ademais veñen os criterios obxectivos que usan para chegar a eses 18.000 euros, non? Na página 103. Non, pero non digo de como se valoran o que é o complemento específico. O que se valora no rollo ven ao principio antes de empezar cos complemento específico.
especial dificultade técnica, dedicación, responsabilidade, penosidade, perigosidade e incompatibilidade. Pero despois viña aínda máis definido e despois veñen os números que usan para cada un. Non, é que non se suxeita por ningún, eu creo que por ningún sitio. Os complementos, onde fala dos complementos. Onde fala? Na página, ali a página. Eu aquí tivese aí a valoración do posto de traballo e fala de todo o que a raíz pola cual se valora con esa cuantía, neste caso. Competencia de mando, alta. Especialización, 20, nivel 20, media. Existencia de preventa de autorización, tamén media. Cualificación de posto de traballo, media. Responsabilidade, ten responsabilidade penal. Usa e custodia de bens patrimoniais, ten relación con outros organismos, responsabilidade sobre a xestión, te valoras con 40 puntos. Depois a complexidade territorial funcional tamén se valora o máximo. E a complexidade funcional ten un alto volumen de complexidade. Que as valoracións son moi poden ser subjetivas. Cal non é? Sabe igual que a min que mañán se sacan unha plaza e a saca usted, está usted de alcalde e saca unha plaza de capataz, non pon 18.000 euros de complemento específico, sabe perfectamente igual que a min. O sea, podemos facelo parvo todo o que queiramos, pero sabelo perfectamente. Ya, podemos dar máis votos, sabémoslo perfectamente. Bueno. Bueno, o Grupo Popular vai a votar a favor de aprobar este RPT, pero que quero fazer constar que consta que está houve aprobación por parte dos sindicatos, máis dos servidores, dos representantes dos servidores aquí do Concello. Non houve ningún tipo. Supoño que vai haber algunha alegación a nivel personal de cada un deles. Eu non dicen que non a houbera, en ningún sitio. Preguntei, porque se viña aí, si a houbera. Simplemente por curiosidade. Tampouco teño por que saber se houve ou non, porque eu non formo parte nin do comité de empresa, nin de tal. Con preguntar, chéjame. Sí, bueno, pero é responsable máis, supoño. Non nos votamos en contra. Les levantan a mano como contra. Punto número 6, que sería, vamos a ver, en principio é un punto que vamos propoñer deixarlo sobre a mesa, porque por o seguinte razón. Por parte do IDAE se había solicitado unha subvención para a sustitución de luminarias. Entonces o IDAE só nos aprobou conceder unha subvención de 103.000 euros.
había unha aportación municipal de sobre 20.000 euros. Fixo un proxecto de sobre 120.000 euros e temos unha aportación de 125. Unidade ponos danos 103 e serían sobre 25 que teria que poñer o Concello. Entonces, este contrato está agora aprobado, aprobouse hoxe na mesa de contratación a adxudicación a unha empresa para fazer o proxecto e para sacar a contratación poñer estas luminarias. Entonces, isto se sería a descontar desta auditoría do que se valora aí. Entonces, realmente é prioritario contratar isto antes de sacar adiante o resto. Por lo tanto, vos propoño o seguinte: creo que agora tedes toda a documentación que se nos solicitou a todos, se queredes un día quedar co técnico que elaborou tanto estes pliegos de cláusulas administrativas e técnicas, a auditoría e todo eso, para discutir todo o que se queira con ele, que aclare dúbidas e todo o que se queira fazer en un momento que se poida sacar adiante, sea ou se estamos aquí neste pleno, ou se non estamos, pois os que veñan despois que os poidan fazer non, pero ter información para poder seguir con este tema adiante. Ben, nos parece-nos ben e de feito non íbamos a apoiar isto en base a moitas cousas, porque hasta dubidamos de que a tecnoloxía LED non estea superada na actualidade para máis dentro de 15 anos, pois xa na actualidade, non? Segundo o que nos chega. Non temos capacidade para analizar, nin técnica nin xurídica para analizar estes pregos. Creo que encargarllos a unha empresa privada ten os seus riscos. Entonces, nós o que sí que solicitamos que antes de que pasen polo pleno que os manden aos servicios técnicos e xurídicos da Diputación, ou mismamente si se pode que non nos sei ao Consello Consultivo, porque estamos falando de 15 anos e de 4 millóns de euros, e entonces que un organismo público nos faga un pequeno informe pois aclarando cales son os puntos, pois non vai nos a pasar igual que nos pasou co camión do lixo, que hai que quitalo porque, bueno, é que non temos a capacidade técnica pois para entender de todo, nin nós, nin o Grupo Popular, nin tampouco o personal do Concello. Entonces, alguén da fora que se dedique a estas cousas, pero que sea dun organismo público, porque as empresas privadas, esta empresa que fai estes pregos, pois dedícase á enerxética e se cadra pois ten intereses na tecnoloxía LED, directos ou indirectos, outras moitas cousas. Entonces, alguén dentro dun organismo e a Diputación, eu creo que se presta para eso, e aparte ten uns gabinetes e se non externalizaría ese traballo. Estamos falando dun contrato moi grande, de moita cuantía, para tomarlo así sin tal. Xa digo, nós non estamos capacitados nin técnica nin xurídicamente para entender. Eu creo que xa da anterior vez pasara unha documentación antes pero claro, realmente non faramos nada delo despois. Pero a idea era eso, se quixese que viñese a persona que sea un técnico que nos fale de como está feito toda a auditoría e como está preparado para facer o que é a inversión, como se valora, que realmente hai moitas formas de valorarlo, que pode ser de máis importa ou menos importa según a calidade ou do material que se queira poñer, porque realmente a mellor en unha luminaria LED, de tecnoloxía LED da máxima garantía, vale ao mellor 5 veces máis que unha luminaria LED normal. Entón, ti unha luminaria que che pode costar 400 euros a unha que che costa 80 euros, pois realmente hai moita diferencia. Tamén hai diferencia agora na iluminación, en todo, moitas cousas. Entón, realmente, por iso un proxecto pode estar valorado nunha cantidade e a mellor outros proxectos por valorarse menos. Entón, o que podemos fazer é iso, mandamos estes pregos á Diputación, esta documentación, que nos fagan eles unha valoración de si estaría máis ou menos ben. Si se pode cambiar cousas ou si exactamente, eso non está, o sea, non hai ningún problema, porque realmente. E máis existe, estamos dentro da FAIP ou que sea, FAEPC. FAIPAC. Estamos dentro deso, que era un órgano asesor nestas cuestións. Sí, pero ao final que eso quedouse casi exclusivamente para as Pontes e Cerceda, que non teñen as sedes. Entón engañáronnos cando tomamos o acordo. Fomos a unha reunión en Coruña, pero claro, realmente os que fan auditorías, pero se as queres fazer, tens que ter palas. Realmente non era un organismo que é creado para eso, para dar servicios aos concellos de determinada materia, pero claro, non hai personal, entón o que fan é si, unha auditoría así, pero me pagas, e eles contratan a quen lla faga e fora. Están un representante en nas Pontes e outro estaban aquí en Cerceda, cando estaban as
as grandes empresas de eléctricas, e realmente é como estaba funcionando. Bueno, pero mandamos ya a Diputación estes pegos para que nos boten, que nos estudien e que nos informen de como están ben, se non están ben, como os ven eles. Entón, deixamos o punto sobre a mesa. Pois o sétimo punto sería a información da alcaldía, que creo que se vos pasou xa todos os informes, todo o que se estuvo facendo a nivel de decretos, de tal. Pois pasaremos entón ao octavo punto, que son os robos e preguntas. Ben, eu só vou a facer un e despois medicarme máis se Iván teñen algunhas cousas. Creo que xo dicen en algún pleno anterior e eu rogaría ao Concello, acaso non rogara, pero que instara a Fomento, a Carreteras del Estado, a quen corresponda, a que arranxe o firme e máis aglomere a vía de servicio que vai desde a pista de Deseiro ata o Breixo Panadería Fachada, porque é de extrema necesidade se non queren empezar a pagar rodas de coches. Non, hai que facer un firme tamén. Digo, da vía de servicio hai que facer un firme. Fixeron media rotonda. Unha rosa que xa está. Obligan os coches por aí, pero despois non quero nada. Bueno, ali para vir para baixo é obligatorio vir pola vía de servicio e está feita un auténtico desastre. E hai dous negocios ali que tamén, bueno, pues, hai que votar. Obligatorio non, pero obliga. A mí, senón, de onde tens que dar a volta? Sí, pero tens que ir a virar a... Non sei. Xa está feito moitas veces ese rogo, esa petición. Non é un rogo, esa petición. Xa pedí moitas veces. Eu instábos a facelos e senón, pois, animar a xente que protesta. toca unha roda, pois que A denunciar. É que algo hai que empezar a... Vale. Vamos a ver, teñemos uns cuantos rogos, gracias. Sobre un paso de peóns no núcleo poboacional de Campo Agapado, rogaríamos que o Concello faga os trámites pertinentes para dotar a Campo Agapado dun paso de peóns que permita atravesar a calzada, sobre todo en horas puntas, sin riscos. A verdade é que ali, a salida dos obreros de Santos, onde está agora o comercio, o supermercado e tal, a veces é un pouco difícil de atravesar a carretera. Sí, porque sobre todo porque están os coches aparcados de todos os lados. Eso, unha e outra... Non hai moito a veces por donde pasar e hai moita xente maior, a verdade é que hai moita xente maior e a veces xa te temes que non que pase algo, Todos os pasos de peóns que temos solicitado aquí na carretera na AC 960 todos nos viñeron denegados. Pero vamos, non hai ningún problema, non hai ningún problema en seguir insistindo, algún día o mellor veñen aprobados a por de insistir, No, porque vamos, realmente eles posiblemente o millón que han propado sea menos perigoso que por un camión en Sergude ou en alguna outra zona, porque en Sergude os coches pasan bastante máis no aire, ali o mellor como xa encontras se entras en máis curvas e tal, o mellor van un coche máis despacio, entón o mellor si é máis ali que está limitada a 30 ou 50? 50 debe de estar a 50 tamén está en Sergude ali por onde a escola máis tal, e os coches pasan ali xa sabemos a que velocidades van, eso sí. Entonces, é que a resposta que nos deron ali en Sergude foi: se credes que haxa xente mortes, piñede un paso de peatón. Porque a xente confía en que os coches van a parar. Xa. Tamén pedimos dous semáforos, un da farmacia e outro aquí onde a escola, pero tampouco de momento non nos... Os semáforos de botón, que podemos arreglar, moitas veces esos semáforos tampouco non son... Cruzar, sí. Aí a idea sería que as glorietas, unha entrada deste por aquí e outra por lá alá. Entón, aí se obligabas aos coches todos, aos coches, camións, a entrar a 30. Entón, entras a 30, pois xa estás parado rápido. Pero venche a 70, e cando den chegado ali un día se chove un camión cargado. Un camión, porque pasas para un coche diante. Coche aperto. E... Cal é a causa
causas que din ou que, digamos, que expoñen para que non se faga. O dos Dos pasos pasos de de peóns. peóns. O que che acabo de dicir. Claro, sí, sí. Sí, sí. O medo que tanto Que ainda vai haber máis accidentalidade. Hai máis accidentes. que fan en la Menos má casa. Pero aquí depende de todo, aquí non se fan aquí nesta carretera porque tampouco, a mellor en Campo Rapado igual non lo aceptan. Campo Porque Rapado, realmente penso que é unha sí, zona porque é un máis núcleo exactamente núcleo máis concentrado, un entón a núcleo mellor poboacional. pode ser máis factible que sí que o acepten. E os Sirgude non nos semáforos, nada. Eu non digo semáforo, o mellor o semáforo sí que é máis peligroso, pero un paso de peóns, Na paso de petos, como vai sin botón, olvídate que é máis peligroso. Non lo veo. Poño unha pasarela por aí. o puñería os lombros de burro estes anchos, pero claro. é unha putada. Eso, para min, o único que funciona como a da Susana, con botón. É unha Pues defensa. puñerlle, claro. Pero co paso de cebras, Sí, como dan xa. Estedo, eso está vendo leches de control. Xa. Bueno, tampouco fai falta un paso de peón, se é máis convinte un semáforo. Eu pediría os O que eles viran, claro. mellor que Claro, pues un porque semáforo además é con puntual. botón. Sí, sí. Outro, sobre a limpeza das pistas despois da recollida de madeira por parte dos madeireiros, instar, ou se o Concello instar a que perciba os empresarios madeireiros para que unha vez finalizado o seu traballo deixaran as pistas un pouco en condicións, porque a veces quedan as pistas que dan verdadeira pena, con ramas, Estás instando, cortezas, sobre todo por mediación que a veces quedan hasta peligrosas. do axente forestal que leva a nosa zona para que faga todo eso, pero penso que non está facendo toda a labor de presión e de As pistas que están e de sanción asfaltadas, xa non digamos nunha pista de debería. monte, nunha pista de monte, bueno, Deixen as as pistas desfeitas, que deixen están as desfeitas asfaltadas igual. e que deixen as desfeitas, desfeitas, peligrosas. Outro é sobre algo que xa se falou aquí, sobre os bandos municipais solicitando a colaboración dos veciños na limpeza dos espacios públicos, quedouse en que se iban facer unha serie de bandos para animar os veciños a que colaboraran na limpieza. Bueno, aquí non tirarán por callada, máis ben, non? Ese espacio. Dixemos que era convinte facelos, dixo vostede que se iban facer e de momento non vimos ningún por aí. Xa non teño máis. Bueno, teño un, pero este non. Bueno, eu teño un rogo, xa llo comentei o outro día ao alcalde, era o de nomear fillo adoptivo a título póstumo a Pedro Pérez Pérez. Eu creo que xa que se nomean a outra xente, eu creo que Pedro Pérez estivo no noso concello, foi veterinario do noso concello sobre en torno a 30 anos, e, bueno, está dando unhas becas cada ano, bueno, cada vez menos, pero non é culpa dele, é culpa dos bancos, non? Entón, pois, eu creo que é de recoñecer o seu traballo e todo o que deixou para todos e todas, non? Moi ben. Bueno, pues, poñerei a arquiveira bibliotecaria a buscar documentación para a figura de Pedro Pérez preparar para ver si levar adiante este acordo, este rogo. E despois teño varias cuestións. Unha delas é sobre o Premio Galicia Parabéns que recibiu o proxecto do Pico Sacro no ano 2017, que tiña un montante total de 388.000 euros a repartir entre 2017 e o 2018. Creo que no 2017 eran 100.000 euros e no 2018 288.000. Consistía, bueno, na demolición da macroestructura do cumio, na sustitución da cuberta do depósito municipal de augas, na limpeza das covas, na limpeza do terreo da capela e da plantación de especies autóctonas, na rehabilitación do CIP e nos roteiros, nos dous, non?
Está xa todo finalizado? Falta algo? Se falta algo, sabese cando se rematará? O único que está pendiente de rematar, vamos, a parte do roteiro, fixo o roteiro que vai por pegada a carretera. O outro, en principio, ao final non entrou no proxecto, non entraba por o importe. Está pendiente de rematar porque o sendeiro non quedou, non está ben rematado, entón realmente xa é o que falta por rematar. Está tamén pendiente de pago a última certificación porque non estamos de acordo co que como quedou. Xa non estamos de acordo con que turismo nos obligase a facer o que nos fixo, porque realmente pon tramos de hormigón, tramos de zaorra estabilizada, tramos de hormigón, tramos de zaorra, e realmente aí ca pendiente que hai contra a zaorra estabilizada non é que nos querimos nos momentos xa que non era o ideal para esa... E cal pensan que é o que teñen que facer? O mellor feito sería meter hormigón que fose de distinto color, pois eso, un color máis adaptado mellor pois a montaña, pois non digo hormigón pois gris, pero a mellor se pensa un hormigón pois un poquinho de un color tirando a terra. O mismo desde o tramo desde o campo de fútbol hasta Milleiros. É que claro, MS hasta o centro de houve un accidente xa e si pasan sobre todo o tramo desde o dos Piensos hasta o cruce, que o tramo de abaixo pasen pola e miren o desnivel que hai desde a carretera hasta abaixo, o sea que hai un coche ali, e a pista é moi estreita, eu ali abaixo, sobre todo abaixo, faría o canto. Non, había que facer por a parte baixando á izquierda e pois o outro cacho hasta a curva, o sea, hasta a curva ali de entres para Canavas hasta ali, a idea sería facer por a izquierda e por outro lado pois facer por a dereita. Aproveitar os sitios onde haxa máis desnivel, porque se ali metes unha roda dun coche, pasas por ali bastante, é un sitio peligroso onde os haxa. Por eso digo que está ben mellor arriba, porque se tes algo arrimas. Non, evidentemente rollo, ali se arrimas un pouco alá che foi o coche, porque hai un desnivel, non sei, o que encarece todo eso son ter que meter canalización, porque se non houber que meter canalización realmente non é tampouco non é o máis pero claro. tamén nos olvidamos de limpar as cunetas. Queda feito para moito tempo. Queda aí, o é mellor. Rellenar un motivo que fora... Sobre todo nas pistas estreitas, se hai outro tramo de Cacho Senande que pasea moita xente, a xente pasa por ali bastante mangada, sobre todo na curva aquela de Rubiá. Hai tramos que era de estudiar se existe un pouco de terreno, se non pedirlo aos veciños. É que, mira, a carretera é estreita, digo, a carretera é estreita, pero sabes a velocidade que pasan por ali os coches agora? Sí, pero sei, non, pero canto mellor teño a firme, máis rápido pasa. Pasan ou pasamos? A carretera estreita, os coches pasan a esa velocidade que non hai para onde aparcar. A min de verdad que veces a xente maior paseando polas pistas, de verdad que me dá Eu non son técnico, pero que esas cunetas fundas rellenadas con gravilla, con grava, para que venda por abaixo, e media caña por encima é fácil. Tipo como se fixo daría, sabemos todos por aí. Nada, meter tubos. Aí nesa zona hai que meter non hai que meter tubos porque non hai moitísima agua, non drena suficiente por moito que... Con grava, iso drena igual. Agua escapa. Arriba en media caña, bueno... Mirar as solucións, eu non Eso xa entendo. non sei, pero algo sí que habría que facer. A agua de chuvia corre, a outra que facer. pode drenar o terreno é limpia, iso corre sempre para baixo. Non podes hinchar de terra, non salir a... Porque hai que pensar que as pistas foron feitas fai moitos anos, cando non había tanto tráfico de coches. Entonces, claro, as pistas ahora quedaronse nin tanta velocidade, pero as pistas ahora quedaronse moi estreitas. Estreitas para pasar, pero dous coches pasan relativamente ben. O problema é cando se pasa encontraste con un trator destes que hai agora grandes, así que non das moi, fanse moi estreitas. E o que encontraste con as persoas que se a cuneta non é fonda, andas pola cuneta. Apartas pola cuneta, sí, claro que sí. Pero a situación de dous coches cruzándose que é moi habitual é de que haxa un peatón aí tamén polo rollo. Claro, é que non, sí. Sí, pero se cae ou atropellas ao peatón ou te botas fora. O peatón está claro que o peatón ten que ir para a cuneta. Se a cuneta non é fonda, claro. Se é fonda, te tiras. Claro, xa cabe, se é fonda xa te tiras. Non, hai zonas que había que pegarlle un ollo porque hai zonas grosas. Pero si nós estamos todos tamén de acordo en que realmente aí nesa zona del este o que é hacia no cruce do Pico a esquerda realmente se fai moita falta
porque sobre todo porque os coches van a pasar con moita... Normalmente o tráfico, se non deixas entrar os coches Por outro lado, pasa por ali. E hai xente paseando, nesa zona hai moita xente que pasea. Sí, pues a ver se damos metido algo da partida de remanente para meternos a meter esas... Se pode facer tramos grandes e pois usar os máis, o que consideredes máis peligrosos. Hai tramos en que están xa con algo de entradas, pois igual xa están tal, entón esos cachos é facer os onde estea máis fondos. Vale, pois... Outra cuestión que xa é un tópico típico é sobre o plan de transporte metropolitano. Neste mes fixose a súa prórroga para o vindeiro ano 2020 cun orzamento de 1,4 millóns de euros. Entre os 18 concellos da área aportan 243.000 euros. Entón, o que nos gustaría saber a nós é canto aporta o noso concello e se nesa xuntanza se presentou algunha proposta en relación ao que xa se dixo aquí sobre o transporte. Nesa xuntanza realmente non era para falar de outra máis que realmente tramitar a prórroga dese convenio. Boqueixón aporta sobre 8.200 euros. O que aí neste convenio que máis aporta é Ames, que realmente tamén é o que ten máis uso que van sobre 120.000 euros que aporta Ames, teo sobre 20 e pico mil euros, pero sobre estes concellos, realmente porque son ainda case dos restantes ainda case dos que máis contribuye, porque por exemplo Vedra que son 700 e pico de euros, Touro tamén por aí anda, son concellos que teñen pouco servicio a nivel de usuarios. O que se nos dixo, porque somos dos concellos nos que estamos, no que non houve ninguna renuncia de líneas por parte das empresas. Entón, realmente eses que van a quedar ou quedan para ahora en junio, nos van a mandar o borrador do que eles entenden que sería unha distribución acorde ao que nos podía interesar a todos os concellos. Entón, aí cando vamos a plantexar a todos os que temos os que estén aquí, pois vai se plantexar por parte da administración que se están de acordo non están, que outras cousas se plantexan para ese tal. Entón, vai haber un plazo de 2 meses para fazer as aportacións, porque despois xa sería en novembro cando realmente estaría xa máis ou menos definitivo ese plan para esta zona, para a zona que nos interesa nos que é Boqueixón. En principio non se eliminaría ninguna línea, reestructuraríanse. Se irían a concurso para ver que empresa opta ao concurso de aquí. Agora, por exemplo, aquí agora está Lázara, está Monbús, está Mosquera, ou sea, Rías Baixas. Entón, van a sair o concurso. A empresa que oferte mellores, supoño que será mellores tarifas ou mellores servicios. Non sei como que é o que tipo de criterio van a ter aí para a hora de adjudicar eses servicios ás empresas. Pois vai a coller ese, podemos presentar calquera empresa. Creo que están tratando de que sean pequenas empresas, non que non colla todo, pois o mellor Monbús, que as pequenas empresas que poida haber, pois que se poidan, para que non hai outras empresas que como Mogán queixábase de que se eles non poden non van a poder competir con nadie, porque a mellor obrigan a ter determinados autobuses de determinada capacidade cando realmente non ten capacidade para adquirilos. Pois vai pasar a PG ou un destes, porque realmente non teñen os medios suficientes, van a ter que dedicar solamente a excursións. Excursións e rapaces. Pero é que agora o dos colexios vai incluído nestas rutas de... Por iso tan... Claro, é que é a opción que teñen, faceres unha UTE con traballas e tal, é competir. No, pero non vamos a ver, a nivel de, para moitas cousas é conveniente, non digo un mastodonte de empresa, pero unha empresa que teña un tamaño relativo, pois ter mínimo un 10 que teña 10 autobuses, pero Mogán que ten 2 ou 3. Moi ben. Pellé tamén debe ter 4 ou 5. Tamén que vamos a ver. Eu non creo que teñen 10.
outra cuestión é que neste mes tamén de marzo a Deputación presentou o plan de conservación de vías provinciais. O Concello de Boqueixón está no grupo 15, conxuntamente con Arzúa, Pino e Touro. Está orzamentado para estes 262.174,84 euros. Saben se hai algunha actuación aquí ou é que conxuntan todo e despois algúns levan todo e outros nos nada? Mais ou menos. O ano pasado tamén houve unha actuación e saltaron aquí, meteron un piche aí a 750 metros aquí na carretera da Diputación. Ainda vían pintar, agora hai pouquiño, a parte que non vían pintaron mal. Ou que chamaron ao engenheiro para que viñese pintar aí non vindo para aquí un cambio de rasante que non estaba pintado que aí pudiese adelantar. Entón realmente, realmente non hai Diputación. Agora en principio temos aprobado o enlace aí no campo da festa de Boqueixón, que está aprobado, se leva aprobado desde abril do ano pasado, e ainda está sin executar por parte estaba adxudicado, ou logo viña adxudicado outra empresa, que é a Excavación Escandal, e a ver se o fan dunha vez, pero pode ser. E como última cuestión, saben que a Ponte de Ledesma vai se presentar como candidata aos 28 edición dos premios do Colexio Oficial de Arquitectos. Non sei se estaban ao tanto disso. Estamos entramos de que sí, pero realmente o arquitecto que fixo a obra de restauración que fixeron no 2016 fixo algo. Por iso lle preguntaba tamén, era con doble sentido. Porque eu realmente tamén que si a persona que fixo ese proxecto de rehabilitación ten algún mérito, vamos, que realmente allí facer non fixo, para mí que non fixo nada. É que non, mira, este ano co campo de traballo fixo unha limpieza, fixo unha tal, realmente non fixo falta ningún proxecto, había que fazer unha limpieza acorde ao que día o sentido. Non foi a idea de plantar aquela foto no campo. É un auténtico adefesio. Eu creo que foi da mesma persoa que a puxo no colexio, non? No colexio tamén hai unha fonte que nunca... Non sei, igual estou a que está ali é que estaba aquí diante do Concello, non? Sí. A da por riba foi Santos, no seu momento, me parece. Hostia, se é un adefesio. Eu onte Era cando... cando tiñan presa de pedra. O domingo cando pasei por ali dicen, pero hai que ter hasta mal justo, eh? E a da fonte igual tamén. Pero do ponte non é que estaba aquí diante. Claro, por eso igual foi tamén. Non, non creo que fora que estaba aquí diante da ponte, era unha zona... No, Seguro. claro. Aquí non había aquí había unha fonte. É probable, sí. Eu non sei. Non estou seguro, pero non sei onde que tuvo que Será estaba un aquí. adefesio, ali é que... Mas que pintar, Sí. eu non sei que... Ali a fonte, se tovese auga que ven da fonte de arriba, que se vai por aí abaixo, se tovese conectada con unha manguera para aquela, tovese sempre ali tirando, eso sería o ideal, non con agua municipal, non con agua da traída. Se pinta nada, se non pinta nada. No seu momento os veciños aplaudiron. Sí, vale. Non. Cosas son como son. Despois cambiamos, bueno, claro, pero no seu momento... A ver, eu... Tamén supoño que no seu momento aproveitaron, aplaudiron plantar ali aqueles álamos que había ali, e aplaudiron cando viron que estaban sin eles, E outras cousas tamén que hai por aí, a veces algún elemento por aí, cousa que tamén os veciños parece que aplaudiron e vai. Sí, fálase da fonte, pero do palco... Outra máis. Ese eu creo que é peor. pero é moi... Por descontado, pero a fonte parece que leva menos tempo que o palco. E dicen, pero Algo que... creo que agora que non lle tires, Creo, que, bueno, aí sempre a fonte. Eu se fixo un palco pensado en que tuvo que unha opinión ainda estaba ali. É probable. Eu tampouco non me gusta, pero... Que non me gusta, pero... Pero... Era o campo de festa que tiña, non tiña outro. É algo que está descuidadísimo por parte do Concello aquí. Quién? Por parte do Concello. Pero o Concello... O Concello en Quián
escoita, da cancela que la para dentro non é o Concello, No, xa sei, pero está desaproveitado o que o pero- Concello lle podría sacar aquí. pero que tamén estaba desaproveitado por parte da escola, que realmente tiña aquilo todo abandonado, e non tampouco non daban moita accesibilidade a poder usalo, cando realmente agora se vai poder usar para desde actos, asambleas, ou porque hai un salón de actos acojonante. Hai ali o que hai, non? Pero bueno, de parte E hai- do Concello xa, se pasas por ali, debe ser a zona máis oscura. Pola mañá, de noite sí. Non hai unha farola. Cando fixeron eles aquela pista, cando fixeron a pista había farolas, pero que retiraronlas, non deixaron porque aquelas eran con cableado por subterráneo, arrancaron todo, final, e agora claro, agora non se vai poñer farolas de brazo e levar a luz por arriba, por poste. Tamén temos pedido cambiar a ponte de abaixo, que vexe, xa que están agora a medio rural, está moi tal, con ese, facer coller a curva, facer a curva máis larga, por unha especie de un ponte novo por fora do outro. Aproveitar con este conselleiro que ven 2 veces por semana. Bueno, está preparando ali o Pazo de Quián, aquilo fai ele para facer ali xuntas de traballo. Levanta a sesión a conseguir. Bueno, levantamos logo a sesión e seguimos falando. Exacto, agora preguntar o que irá.